Ola, o meu nome é Brespados Pereira e vou falar do libro titulado A Boca do Monte, autora Celia Díaz Núñez, editorial Galaxia. Este libro está ambientado na época na que os romanos conquistaron Galicia e esclavizaron os habitantes que vivían nos castrexos nas ribeiras do río Sil na recolección do ouro. Eses habitantes tiñan que pagarlle uns tributos a Roma, polo que tiñan que traballar, por exemplo, na recolección de ouro nas médulas de León ou na construción do Monte Furado. O emperador César envía a un enxeñeiro do exército romano chamado Caio, o cal tiña que construir un túnel nos pés da montaña para desviar o río Sil e así poder extraer o ouro. O río bordeaba un outeiro que chaman Pena do Corpo, pouco antes de recibir as augas do río Viveiro, actualmente chamado Monte Furado no concello de Quiroga e na provincia de Lugo. Os habitantes de Ares tiñan que construir o túnel obrigados polo exército romano. A xente que vivía nos castros non estaba disposta a traballar como escravos para Roma. Algúns homes fuxiron, pero os soldados capturáronos e como castigo prendéronlle lume á aldea. Cariso e Tureno, este último noivo de Navia, traballaban intensamente desfacendo a rocha inmensa acompañados de máis escravos. Navia pensaba todos os días da súa vida. Carisio e Tureno, este último noivo de Navia, traballaban intensamente desfacendo na inmensa rocha, acompañados de máis escravos. Navia pensaba todos os días na vida de antes. Carisio morre nun derrumbamento no túnel. Tureno non pudo facer nada para salvalo. Ao terminar o túnel, Navia e Tureno volven a estar xuntos. Voltan á súa aldea, a cal reconstruíron. A rapaza está embarazada, pero a súa avoa, cando está a piques de morrer, ve a un romano ao seu carón. Decátase de que era Veroblo, o fillo que fuxira con Tureno e Carisio. Só tivo tempo de darlle unha aperta e despedirse dela. Quen lle diría que o seu fillo era romano?